Resplandece o carro tirado por 4 cabalos. Brilla helio xa sobre a terra e as estrelas foxen do lume do éter ata a sagrada noite. Os impenetrábeis cumios dos Parnasos reciben a luz do día e acollen a roda solar para os mortais. O fume da mirra seca voa cara aos teitos de Febo. A muller Delfia senta nun divino trípode, recitando aos gregos os oráculos que Apolo lle dita. Mais, ó servos delfios de Febo, dirixídevos cara aos remuíños prateados de Castalia e, logo de regarvos co seu puro resío, marchade cara ao templo. Que tal, xente? Menudo entrada máis triunfal, Benvidas unha tarde máis aquí ao directo de Que Cheira Papá. Hoxe temos un directo moi especial, moi clásico, moi grecolatino, moi humanístico en realidade, porque vamos a estar un anaquiño aquí con Everything e despois dentro dun oriño ou así virá por aquí Iria Pedreira e estaremos falando de traducción de clásicos ao galego, en particular da súa traducción de Eurípides. E bueno, falaremos de moitas cousas. Aquí para facerme compañía hoxe, como primeira entrada, está comigo o Pablo Pesado. Sí. Bueno, vamos a pasar á segunda parte do directo doxe. Sei que Iria está por aquí, pero está muteada. Tes que te desmutear ti, Iria. Eu non te podo desmutear. A ver, xa está... A ver. Escoitaseme, véseme, as dúas cousas. As dúas cousas. Todo Vale. perfecto. Vale, genial. Non, a ver, é que teño que ser honesta. Antes fixen a proba, pero como boa señora maior, que é a primeira vez que fai isto, pois non saín xa, porque digo, bueno, pois quedo aí. E cando me toque, pois xa entro. Espero as súas ordes cando mo requiran. No, en realidad do revés, porque sempre temos como un pequeno problema aquí de transición de fase de estarmos xogando a fase de entrevista e en cambio como xa estabas dentro foi finísima. Só te dixemos que decir, Iria, convócate, aparece. Sí, aparte xa vin bueno, tamén aproveitei e xa vin un cacho do xogo e a verdade é que ten moita tela, No, no. Pareceume moi poético o plantexamento, non sei, ten así como ten un rollo peculiar. Sí, o sea, se nos vai a flapa despois filosofando, xa sabedes que a culpa é toda do Everything, vaya, non, non é cousa nosa. Vale, bueno, escribo ahora cando e tal. Sí, porque teño que actualizar tamén algunha cousiña aquí de que xa estamos facendo outra cousa para cambiar aí a categoría do directo e tal. Opa. Ya Sí, está. está guai que apareza a traducción de Ion como show independente, simulación, RPG, deportes, non? Que diría Eurípides sobre o asunto, non sei. Directo... Vale. A ver se o teño actualizado. Nada, estamos, podemos ir falando, tampouco ten maior importancia, simplemente para que a xente que entre, pois vexa que coincide o que estamos facendo co que se ve aquí, vale. E nada, pois hoxe está connosco Iria Pedreira, que xa levábamos un tempo preparando o directo doxe, que xa estivo moi planeado. Non sei se que todo o mundo que está aquí no público hoxe coñece a Iria, se non fa unha pequena así presentación. Iria é filóloga clásica, traductora, crítica, quizáis a coñecedes os máis así full cheirers, quizáis a coñecedes porque xa colaboraron na revista, escribiu unha crítica de panza de burro para a revista, para Que Cheira Papá, e é moi habitual de Balea, as súas críticas literarias son moi habituais en Balea Cultural. Creo que tes escrito tamén no Salto, pode ser? No Salto. No, estou equivocado con... Nada. No. É porque hai varias xente de Balea que escribe no Salto, pero sí, nada. Tamén é digo... Sí que hai, pero non é o meu caso. Sí, porque de feito creo que ten como unha colaboración ou algo así, pero bueno. Sí. Tamén é divulgadora, ten o proxecto, se ten publicado hai pouco con Laura Romero o libro este de Ferreñas Rock and Roll, un pouco de divulgación sobre divulgación musical, sobre o folk, tal. Pero hoxe está un pouco máis no seu aquí no seu rol de traductora dos clásicos.
eh, ten a súa tese doutoral sobre a... Espera, que teño apuntada, para non me equivocarme. Recepción, interpretación e adaptación dos clásicos greco-latinos na literatura dramática galega. Así que sabe do asunto, básicamente. Ten traducido a Teo, a ver, que tampouco Teo Frastro, os seus caracteres tamén en Rinoceronte, e hoxe vamos a falar un pouquiño da recente publicación aí, non chegou un mes, eu creo que saiu o libro, ou un mes, unha cousa así, non? Finais de maio, se non Ah, lembro mal, vale, por aí. un mes e un Por aí pouquiño, vai. debeu ser. Da publicación tamén en Rinoceronte de dúas pezas de Eurípides, o Ión e o Cíclope. E nada, a idea era facer unha pequena presentación do libro e aproveitar para falarmos así de diferentes temas relacionados coa traducción dos clásicos, os clásicos latinos en galego, a traducción ao galego, un pouco deste asunto. Perdón, vos non os escoitades, pero Alcaine nos acaba de facer unha raid e a alerta está altísima e me acaba de meter un susto a min. Perdoade. Moitas grazas a Alcaine pola raid. Que susto. E nada, primeiro, pois era a pregunta para... Xa sabes, isto non é exactamente unha entrevista ao uso, sino que é máis un pouco charlarmos, estar así un pouco de charleta, guiadas, eso sí, pois un pouco por temas que que teño apuntados un pouco por aquí, pero vaya, que en todo caso, a idea é que tanto eu como a Pablo como a ti interviñamos un pouco de maneira fluida. E nada, para empezar, penso que podías falarnos un poquinho do libro en concreto, tanto de que vai, se queres, de como xurdiu dentro do proxecto da colección de Rinoceronte e tal. Bueno, pois como xurdiu esta traducción en concreto? Pois prácticamente a saída de presentar caracteres de Teofrasto en Ordes, porque aparte lembro perfectamente que estaban Raúl Gómez Pato, que é o director da colección Vétera de Rinoceronte, e tamén Moisés Barcia, que é o editor. E lembro que cando saímos da presentación, que, claro, o típico, bueno, é a seguinte cabe. Medio en broma, medio en serio, pero máis en serio que en broma, pois eu dixen que é Eurípides, porque Eurípides é un autor que me leva acompañando dende que estudo linguas clásicas, dende que estudo grego, é un dos meus autores favoritos de todos os tempos, non só da literatura grega. A verdade é que me facía moita ilusión seguir contribuindo ao proxecto de Vétera, xa que se me ofrecía esa posibilidade, cunha traducción de Eurípides. E, ademais, con dous textos que son moi peculiares, porque Ión é unha traxedia, pero é unha traxedia, digamos, un pouco rara, tendo en conta o que hoxe en día entendemos por traxedia, porque é unha traxedia que ten un final feliz, que, bueno, non sei se feliz, pero ten un final, digamos, máis agradable, máis distendido, non é todo esa cadea de catástrofes totais e absolutas que teñen moitas traxedias, non? Aínda que a trama é, digámoslo así, fodida en moitas ocasións. E o Ciclope, que isto descubrino mentres estaba facendo a traducción, descubrín que en galego Cíclope É é Ciclope. Ciclope. Bueno, E estou toda convencida. igual o sea, Sí, porque sí, dime. limos, o sea, teño aquí o libro, de feito, empecé o directo lendo un cachiño aí do Ión, limo enteiro e me acabo de catar de que non leva til tampouco en todo o texto, sabes, isto de que non lees as Leva til, palabras. xa, no, pero está feito con toda a intención, porque, a ver, que eu ao principio pensaba, claro, ao principio pensaba, se eu teño que empezar a falar deste libro, se empezo a dicir Ciclope, algunha xente vai me mirar raro, como, o sea, porque xa digo, era desas cousas que, o sea, que nin pensabas, porque dicías, pois é Cíclope, ten que ser Cíclope, é que nin sequera o mirara nos principais dicionarios de referencia, e resulta que é Ciclope. E Ciclope ten a peculiaridade de que é o único drama satírico que se nos conserva enteiro. O drama satírico era unha composición, un tipo de peza teatral máis breve que se adoitaba representar ao final dunha triloxía tráxica, ao final de 3 traxedias. E digamos que, está concibida para aliviar un pouco a tensión da traxedia. E coincide que, ao contrario da comedia, os personaxes son personaxes do mito tamén. E neste caso, o Ciclope, pois, fálanos do enfrontamento entre Odiseo e o Ciclope, na illa do Ciclope. E así, un pouco grosso modo, pois,
esas son as dúas obras e a razón de ser de que estean agora traducidas ao galego, vamos. Vaya, é interesante o que prometamos un poquinho do proceso de como saiu, porque claro, entón saiu dende a túa proposta, non? Como xa contaron contigo nunha traducción anterior, dixeches, no, vamos a apostar por Eurípides, apetéceme traducir de Eurípides. É Sí, interesante iso. totalmente, porque eu a primeira vez Teofrasto, digamos que era un texto, caracteres que lles interesaba particularmente aos da editora. A ver, eu era a primeira vez que facía un traballo dese tipo e a verdade é que eu collín encantada e ademais aprendín un montón sobre Teofrasto e a súa obra, descubrín que era discípulo de Aristóteles e que, bueno, que tivo unha contribución á literatura e á filosofía tamén moi importantes. E claro, despois dese primeiro traballo, pois sí, apetecíame lanzarme un pouco á piscina, non sei se é valentía ou inconsciencia, pero dixen, pois Eurípides, porque simplemente porque me gusta, así. Eu quería preguntarche, clarificado o porqué de Eurípides, non? Por que estas dúas obras en concreto, non? Tal vez pola singularidade que apuntabas ou hai algún outro motivo para comezar por aquí? Pois sí, totalmente. Foron tamén criterios á hora de escollelas para traducilas, porque ademais, bueno, se bota un ollo ao repertorio da colección Vétera, hai obras que son máis ben coñecidas ou digamos que forman parte do canon e hai outras que non. O criterio fundamental é que sexan obras anteriores ao século XIX, de calquera sistema literario, bueno, de calquera autoría, pero moitas veces tamén se hai algo un pouco raro, un pouco peculiar ou un pouco curioso dentro da obra dun autor en concreto, neste caso Eurípides, pois prevalecería tamén iso. E Ión, a verdade é que é a traxedia, probablemente é a traxedia máis descoñecida de Eurípides. Eu, de feito, a ver, si que a lera antes, pero pasará bastante por riba dela, porque, a ver, Eurípides ten obras como Medea, Hipólito, as Troianas, e non adoitas quedarte con Ión. Ten tamén un punto bastante interesante. E Ciclope polo que xa dixen, polo que é un drama satírico único, claro, é unha obra certamente única. Sí, está pensando, porque é curioso porque tamén comentas na introducción do libro o carácter un pouco como de underground dentro do clásico que é de Eurípides, non? Como se fose o máis maloso da tríada así de Sófocles e de Sófocles, Eurípides Quilo. sí, joder, que se me vai a cabeza. Como que está un pouquiño de finais de Esquilo, de finais de etapa xa clásica, entón xa ves un pouco cousas de transición, cousas xa non tan típicas dos outros dous autores, non? Sí, e ademais que Eurípides foi pois un autor moi incomprendido en seu momento, que tamén é algo que destaco na introdución, e moitas das súas obras en vida do autor pois non foron moi apreciadas. Bueno, de feito, o Hipólito que se nos conserva e que podemos ler non é a primeira versión que Eurípides concibiu para a escena. Porque tivo que reescribilo totalmente, porque a primeira vez que o presentou a unha Fedra tan absolutamente descarada bueno, que mostraba o seu amor por Hipólito sen ningún tipo de pudor. Iso foi tan horrible para a audiencia ateniense que tivo que reescribilo. E nesa ocasión tivo éxito. Pero bueno, anécdotas deste tipo, a ver tamén, por exemplo, Aristófanes nas súas comedias, tamén alude ás tragedias de Eurípides como que, bueno, que tampouco son para tanto, irónicamente é o autor tráxico que mellor se nos conservou, porque se nos conservan 18 obras, que non é moito tendo en conta que escribiu máis de 90, pero se atendemos ás que se nos conservan tanto de Esquilo como de Sófocles, que son 7, é unha barbaridade. E claro, iso tamén nos quere dicir algo. Iso quere nos dicir que en todas as épocas foi lido, que en todas as épocas foi estudiado
é que en todas as épocas houbo alguén que pensou que merecía pasar á seguinte fase, vamos. Porque moitas veces a supervivencia dos textos é moi azarosa e, bueno, está sometida a criterios tamén moi aleatorios. Sí, incluso de que arde un piso dunha biblioteca en vez de outro e xa perdiches tantos textos, en cambio outros sobreviven. Non sempre hai unha vontade de é que son os mellores, senón, bueno, os que chegan, pois porque son os que chegan, sabes? Non é sempre así. Son os mellores nesa época. Son os mellores nesa Claro. época, o sea, igual que agora na nosa, supoño. Aínda que, bueno, agora cambiou todo moito, está claro, pero sí, sí que sucede así, Bueno, en realidade tamén, ainda hai había uns artigos moi interesantes sobre iso. É un pouco xa off topic, non? Pero o rollo do arquivo digital, de cantas cousas perdimos do primeiro internet, por exemplo, e que cousas se conservan é porque alguén propositadamente fixo un esforzo por guardar determinada páxina web e por eso é por que tens algunhas páxinas web que podes visitar de principios dos 2000, non falamos de tampouco unha cousa moito máis alá. O sea, que en realidade parece un proceso como moi lonxano no tempo que xa non nos afecta, pero seguimos tendo problemas de arquivística, por decir así. De arquivística. Sempre hai algo que se perde, sí, sempre. Pois quería por falar un pouco, aproveitar, xa comentabas un pouco o de Vétera, pero para falar un pouco do que supón que o libro saia en Vétera e a propia existencia de Vétera para traer tanto clásicos de outros momentos temporais, pero en particular para traer clásicos grecolatinos e a ausencia de outros proxectos parecidos, falar un pouquiño do que pode ser a escena da traducción grecolatina cara ao galego, vai. Pois, a ver, eu son unha humilde obreira, que tampouco eu, bueno, conseguín ter a oportunidade de achegar o meu grande area a este proxecto e a verdade é que sí, pois probablemente a sensación sexa que é un proxecto bastante único porque aposta claramente por este tipo de textos. Tamén é certo que a hora de rebuscar no pasado, pois, a ver, proporcionalmente somos máis helenistas e máis latinistas para poder facer contribucións. Entón, claro, por que en Vétera hai maioritariamente textos gregos e latinos? Pois imagino que será por iso, porque hai máis xente que sabe latín e grego que hai xente que sabe sánscrito. Que, bueno, menos mal que tiñamos aí a Virgilio García Trabazo que sabía Que, bueno, sabe de todo, porque que a min ese home dá unha clase, sabe de todo. E fixo esa traducción do Panchatantra ao galego, sí, pero claro, o sea, é un pouco así. que é o típico de que igual o inventou todo, sabes, non o podes comprobar, sabes? Que non, pero... Claro, sí, é que é así. Pero sí, é un proxecto bastante, bueno, e ademais que continúa. Eu entrei, pois cando tiven a posibilidade de facer a primeira traducción a de Teofrasto, era o ano 2014, estaban comezando a recuperar a colección porque, bueno, quedara aí un pouco estancada. E ata agora, dende a publicación, non sei se fora a publicación dunha traducción de Ovidio que fixera Lucía Gómez Farín en 2015 e ata agora segue habendo cousas pendentes, vamos, que para o ano que ven e tal, pois seguirá habendo cousas bueno, supoño que é tan, o sea, é tan necesario dende o punto de vista de que seguen faltando moitas cousas. Pero bueno, en galego faltan en xeral, en galego, traducidas ao galego, faltan en xeral moitas cousas de todo tipo, pero clásicos tamén aínda faltan moitos. Entón, tendo aí ese nicho para poder traballar e facer contribucións, pois a verdade é que mola. Sí, é que hai dúas cousas. Ti destacabas a continuidade e é evidente que unha das cousas máis destacables da colección Vétera é que continúe no tempo, que xa leva máis de, non sei, case 15 anos igual sacando dentro da súa colección. Pero das dúas cousas que a mí me gustan de Vétera son, en particular, que se atreven a ter como un estilo visual só para eses libros, entón ti podes automáticamente asumir, vale, isto é como un libro antigo ou un libro clásico que pode ser dende eu teño un montón de libros de Vétera porque hai cousas que me gustan, pero pode ser dende as sagas dos groenlandeses. O que? Que teño na biblioteca ateigada de Vétera tamén, porque unha cousa, bueno, secundaria, pero que está moi ben, é que son uns libros que quedan como moi ben da biblioteca, a mí
encántame, vai. Como que lle dan moita cor, ademais, nada, moi ben, a Sí, verdade. Pero, e é un valor moi engadido de que hai unha idea forte de colección, sabes? De que, vale, estes son os libros que van aquí, ti automáticamente, se te interesan, pois podes velos rapidamente, porque eu recordo que cando empecé a descubrir algúns libros de beta, de ler algúns libros de beta, eu creo que o primeiro que mercara fora o do Nobre Ponto ou algo deste. pois sí. Despois, claro, despois vas á librería e automáticamente dis, mira, pois isto debe ser da mesma cousa. Como que uns libros van pedindo polos outros pola idea de colección. Eso un. E a segunda, agora xa non me estou, a ver se me acordo. É a idea de ter unha vontade constante de facer iso, porque penso que hai outras editoras tamén galegas que teñen sacado traducións, pero sempre quedan como un fondo bibliográfico onde ti podes atopar algunhas traducións antigas, pero son como un proxecto moi en concreto, normalmente asociados tamén, por vamos a dicilo, a subvencións en concreto, para ese libro en concreto, quizás unha efeméride, quizás algo dese estilo, pero non de mantelo no tempo. Penso en sentido que é unha cosa moi a valorar da colección, vai. Que apuntaba a Sí, idea da rareza, non? De ir por estes textos difíciles de atopar, que moitas veces, pois, si son de difícil acceso, mas que tamén dan, dan unha perspectiva da literatura, pois, mundial, europea, moi distinta, non? Que moitas veces non é tan fácil coñecela porque se tes un coñecemento, sexa dos clásicos grecolatinos ou de outras tradicións, é a través dos textos máis canónicos, non? Entón, acceder a esas marxes parece moi interesante. Tamén, neste caso, no caso de Eurípides, que tal vez o acceso típico non sexa a través do Ciclopes, non, de outro tipo de textos máis canónicos, non sei. Mas sí, non sei, está aí Homero, non? sí, sí, totalmente, é así, o sea, por iso eu penso que valía a pena comezar, bueno, non sei se polo final, pero bueno, para que nos entendamos todas, pois ao mellor sí, comezar un pouco polo final. Porque, a ver, para min, bueno, pues para min eu recoñezo tamén, podería ter sido moi interesante comezar a traducir a Eurípides ao galego coa Medea, que é unha obra que me, bueno, é unha obra que me apaixona, simplemente. Pero claro, é que Ión, Ciclope, as dúas teñen cousas que de verdade que son moi interesantes e que se poden aproveitar e que, sobre todo, calquera tipo de lector ou lectora pode acceder a elas. O sea, non son obras excesivamente complexas, nin excesivamente solemnes, nin abstrusas, son accesibles para todo tipo de público. De feito, eu defendo que Ión ten un desenvolvemento argumental absolutamente telenovelesco. E hoxe en día triunfan os culebróns turcos en horario de máxima audiencia. Entón, a actualidade desta obra é total. O sea, hai unha serie de estruturas narrativas e ficcionais que perduraron ao longo do tempo e que seguen mantendo toda a súa vixencia, non? Bueno, pois Ión é unha desas mostras, podemos dicir, un pouco máis temperás de que, bueno, de que esas cousas gustan e que funcionan entre o público. Sí, de feito sobre ese tema, joder, eu penso que o drama é unha maneira moito máis amena de achegarse aos clásicos grecolatinos, porque é moi fácil pensar, vamos ler a Ilíada, vamos ler a Odisea. Pero claro, supón un esforzo mental, unha cantidad de horas que en cambio o Ión, sabes, se tes ganas, pois nun par de horas podes lelo, sabes, se podes lelo dúas veces prácticamente, que dicir, se lees con presa, podes lelo moi rápido e disfrutalo rápido. E non temos como ese costume, porque como que os nosos hábitos lectores contemporáneos van máis polo novelesco e hai moi pouco costume de ler teatro, e en realidade para achegarse, se te interesa máis dende a perspectiva non tanto do que pode ser a obra, senón queres aprender un pouco de cultura grecolatina, ler drama é moito máis ameno, quer dizer, é moito máis rápido, moito máis asequible. Sí, nese sentido, totalmente de acordo, porque, xa digo, a lectura de Ión e Ciclope podes ventilala nunha tarde, está claro, pero é que ademais eu penso que o drama grego, moi concretamente a traxedia, e non porque traballase moito con ela, e porque me gusta especialmente, que tamén, pero sí que a traxedia pois ten ese algo que a fai, o sea, que a fai perdurar, porque se ti a desprendes dese revestimento puramente tráxico dende o punto de vista do mito, do cultual, porque era
unha manifestación literaria que estaba moi ligada ao relixioso. Pero se lle quitas todo iso, segues tendo, na maioría dos casos, obras que falan do ser humano con unha amplitude monumental. Volvo a poñer o mesmo exemplo. A Medea de Eurípides é unha obra que podes ler dende moitos prismas de feito, unha vez que te achegas a ela e que tes a oportunidade de estudala un pouco, eres capaz de ver esa amplitude e canto pode chegar a abranguer, non? En ese caso o teatro penso que sobrevive e que bueno, que perdura así de ben, pois sí, porque nos segue falando, porque segue falando de nós. Bueno, de feito, no teatro galego, que tamén foi o que eu estudei na miña tese, pois así se demostra. Ademais, a imensa maioría dos modelos que se reconvirten no teatro galego tamén proceden do teatro grego ou do teatro latino, pero maioritariamente do teatro grego. E iso quere dicir algo. É moi interesante isto que apuntas como desta posibilidade de consumo pois da traxedia grega máis como telenovela, non? O sea, máis un consumo máis contemporáneo. Que E haces supoño besando a la lisiada? que hai como un duplo fenómeno de que son textos que se ven como sagrados e iso protéxeos do paso do tempo, mais penso que igual tamén pode servir como barreira de contención, non? Que a xente non se achega, pois que considera o case como unha cousa estatuaria, non? Son estatuas que están moi ben para mirar e conservar, e, e tal vez isto impida o acceso, non sei como vestides a túa perspectiva, se poden A ver, verlo. hai moitas veces que, a ver, non todo. Na literatura grega, como en todo, pois hai de todo. Hai cousas que é o que dis ti, que moitas veces se conservan porque iso, pois porque son vellas e hai que conservalas, digámoslo así, aínda que soe mal, pero pero hai outras que sí que seguen, o sea, que se poden seguir adaptando e que poden seguir transformándose e que podes seguir reinterpretando moitos séculos despois. A min o caso de Caracteres a primeira traducción que fixen foi moi revelador, porque tamén é un texto que a min a verdade é que me coincidiu traducir todos os textos que se poden ler, penso que dende calquera posición, e Caracteres tamén é así, o sea, é o típico libro que tamén ventilas nunha tarde e que e que tamén que é moi atemporal. Eu recordo cando acabei o borrador da traducción, e o primeiro que fixen foi darlle a ler a meu pai. Meu pai non é filólogo, nin sabe latín, nin sabe grego, nin nada que se lle pareza, pero leuno e ademais de que lle pareceu super cachondo que ali estaba posto, pois dixo, é que, Dios, pero parece mentira que isto se escribira no século IV antes de Cristo. Pois sí, sucede. O sea, Pantomima Full non inventou nada novo. O sea, Teofrasto xa facía iso. xa falaba destes tipos bueno, que son así un pouco inaceptables en determinadas conductas, gustos ou maneiras de fardar. E xa digo, e con Ión e Ciclope a sensación que teño é un pouco a mesma tamén. Son obras que non é só porque sexan antigüidades ou porque sexa un exercicio de arqueoloxía literaria, é que realmente se poden seguir lendo sen, sen ningún tipo de coñecemento previo, nin achegamento exhaustivo ás linguas clásicas, nin nada diso. Sí, mira, de feito aquí comentaba Madia Leo e penso que hai algo de verdade niso, que o tráxico é máis atemporal, mentras que a sátira e a comedia moitas veces dependen do contexto e que non entendes cale a graza, nin cale o chiste, en cambio o tráxico Sí. mantense moito máis, todos entendemos como Sí, sí, é que a comedia é moi específica dun tempo e dun lugar determinados. Pasa incluso con distancias moito máis curtas. Eu recordo ler algunha vez por aí en filoloxía dábamos algunhas veces como recortes de prensa e tal, e había pequenos extractos como cómicos ou tiras de chistes onde literalmente non entendías cal era a graza. Era como, sí, entendo todas as palabras que hai aquí, pero non entendo cal é a graza desto nin por que me teño que rir, sabes? Bastante. E sobre o tema de que siguen vivos, bueno, sí, que vale. Sobre o tema de que siguen vivas estas traxedias, comentabas que, por exemplo, para ti que o fácil sería traducir pois unha Medea ou unhas Troianas,
E hai un punto aquí, claro, eu digo, de reivindicación que é moi importante, eu penso, ter traduccións e ter traduccións recentes destas obras, porque siguen moi vivas, por exemplo, en determinados ciclos de teatro popular. E aquí foi unha pequena confesión que hai uns anos participei como soldados en liñas nunha representación de teatro de... Creo que eran as troianas. Non tiña liñas, simplemente tiña que estar ali. Pero vaya, que se siguen representando moito e que hai xente que a sigue memorizando. E claro, moitas veces dis, joder, que mágoa que esta representación feita na Coruña teña que ser en castelán porque non teñen un texto fiable ou cómodo que acceder en galego para pues, pasar unhas fotocopias e que todo o mundo memorice as súas liñas, sabes? E son obras que a esa xente lles encanta facer, e cada 10 anos igual a mesma compañía volve facer Medea outra vez, sabes? Porque lles gusta, sabes, non? Sí, sí, claro, iso tamén é certo, o sea, moitas veces falta ese texto de referencia, bueno, digamos, esa fixación en galego para poder adaptar por algún sitio. Niso tamén a adaptación dos clásicos que se fixo no teatro galego tamén iba un pouco por aí. Claro, non se lles pode chamar traducións, porque non eran traducións, o sea, de aí saíu unha obra totalmente nova. Pero moitas veces tamén era iso, porque, por exemplo, as obras de Manuel Lourenzo, que foron representadas con teatro circo, que estou pensando agora en Romería ás Covas do Demo, que é unha adaptación de Hipólito, o sea, refeita ao modo galaico totalmente, pois era un pouco iso tamén, o sea, achegar os textos clásicos na nosa lingua dunha maneira peculiar, claro, porque xa digo, non eran traducións, non eran reproducións máis ou menos fidedignas do hipotexto clásico. Pero sí que é certo que apuntas que claro, eu tamén comecei por isto non quere dicir que ao mellor o día de mañá non lles diga, bueno, poderei traducir a Medea ou algo así. E sí que é certo que tamén fai falta iso. Bueno, xa vexo que non son a única que representou o teatro clásico, por certo. Bueno, pareceme moito exagerar, literalmente estaba de pé, tiña que agarrar a alguén por un brazo e nada máis. No, bueno, eu tiña diálogo, porque eu era membro do coro e tiña outro personaxe máis pequeno. Fixemos unha adaptación de Lisístrata cando fixen o Oh, máster en Salamanca. Si, aí tiña xa aparte o coro, que o coro é como máis tedioso de aprender e de recitar e tal, aínda que é comedia, pero tamén houbo que meterlle tallada, porque é iso que Lisístrata, en concreto, é unha comedia que aguantou ben o paso do tempo tamén. Pero bueno, hai algunhas bromas que dis ti, téñome que rir, en serio, porque non está dicindo nada. E mira, en cambio Lisístrata, así que... isto da traducción como maneira de traer repertorios, mas tamén de solventar problemas concretos, non? O caso da representación, mas eu pensaba, por exemplo, nunha aula de literatura universal, non? Que moitas veces acabas tirando de textos en castelán, outra lingua se os alumnos a comprenderen, porque non tes un texto galego fiable, non? Entón, nese sentido, é unha ferramenta moi poderosa mesmo a nivel de imaxe, non? Porque dá unha imaxe distinta ter calquera texto relevante da literatura universal dispoñible que non telo. Entón, eu quería preguntarche, así a un nivel case entre a preferencia persoal e un diagnóstico objetivo, digamos, non? Que dis de que textos me gustaría que houbese agora dispoñibles que non hai, non? Como que textos traerías? Con orzamento de tempo infinito, non? Unha cousa... Claro, claro. É que, pero, o sea, textos, a ver, imaxino que a pregunta vai porque sexan gregos todos eles Mm, ou doutras gregos en concreto. sí, por exemplo, gregos. Bueno, pero é que a obra de Eurípides enteira hai que traela. É que parece mentira Que que son leve tanto 18, tempo. que tampouco é como que Bueno, non, sexan... espera, estou mentindo, non empecé eu. Hai unha traducción xa, o que pasa que son destas traducións que se fai, se algunha vez fostes ao Festival de Teatro de Lugo, que vos dan uns libriños, non sei se fostes algunha vez, dan uns libriños pequenos que son así, bueno, como moi de bolsillo, moi didácticos, moi tal.
nunha ocasión fíxose unha representación de Ifixenia en Áulide e a traducción que se deu co libriño, en galego ademais, fixo unha compañeira miña da carreira, Ángela Vidal. Bueno, non é, o sea, xa digo, non é esta a primeira, pero claro, siguen sendo 3 obras, e hai 18, como xa dixen, por exemplo, Eurípides todo o galego, pero sí, para min é unha cuestión é unha cuestión persoal, pero sí, é que tamén fai falta, porque repito, é o dramaturgo antigo que máis influíu tamén Sí. na dramaturxia posterior. É que non é solamente unha obra, ademais, non é simplemente a Medea, ou Hipólito, ou Helena, ou Écuba, é que ten moitas obras que o que dicía antes Guillermo, que se seguen a representar, aparte que seguen a gustar, porque eso, ti ves, por exemplo, as representacións que se fan en Mérida, se hai algunha de Eurípides tamén a van ver e tamén gusta e segue espertando interese nos dramaturgos e nas dramaturgas para facer adaptacións. Por iso me parece, paréceme prioritario, sí. E despois outras obras é que agora tería que pensalo moito tamén. O exame. Pero é que é unha pregunta complicada, claro. É doada de responder se vou á miña parcela, porque digo, no, claro que sí, pero para o resto tería que pensalo, sí, porque, a ver, claro, Sí, porque é unha decisión complicada. hai algúns autores que polo que sexa si teñen como máis tiveron máis representación, porque antes comentabas o de Ovidio e eu penso que o de Ovidio sí que están o Arsamandi, está o da Metamorfoses tamén está, eu creo. Metamorfose, sí, As as metamorfoses metamorfoses. Espera, metamorfoses están. eu xuraría que estaban nas dos clásicos Están, aquelas da Sí, penso que sí tamén. Cuiva, cortasenos aquí estás Iria. seguro que non estou seguro que teño aquí no móvil que estás mirando. Son as Uf. metamorfoses, a ver se está Ai, espera un momentiño Iria, que parece que se che move un pouco internet, Sí, perdemos que te tamén. perdemos un Sí, pouquiño. Sí, coito. sí, anda como cortado. Non sei se ti podes facer algo aí. Es que escoitaseche como Escoitase unha como 3 palabras seguidas e despois cortase, vaya. Eu tamén quedei bloqueado, no. No, pero eso é porque nada, ti estás ben. Vale, parece que agora vai mellor. está ben, agora. Xanceda estás en cobertura, din aquí a xente do chat, que vayas para ordes, reclámante. Non hai frases. Non sei. É que está Xanceda os dos Sí, yogures, o dos no, yogures, non sei. estamos, sí, feito eu estudei aí, pero Uf. xa digo, este o momento de no rural, Sí, é un pouco porque isto sí, é que está un pouquiño, escoitaseche moi rota, Así está complicado. Sí, sí, agora sí. sabes É moi raro, porque antes non, o sea, o son sobre todo era moi fluido, non había nada de problema, pero agora Moito puto. A imaxe está detida tamén. sí. Hai como escoitamos, pero como 3 palabras de cada frase, unha cousa así. Entón é moi confuso. Agora parece que a imaxe é mellor. bueno, intento, pero Como falamos das circunstancias, o chat parece que nos está xulgando, estánme chamando magriño e todo polo chat e de todo, vai unha cousa. Pois non sei, a ver, se a ver, eu mesmo non está. Bueno, en principio parece que todo ben, pero non sei vós como escoitádesme. agora bastante mellor. Agora sí, parece que Sí, recuperamos. espero que Recuperamos. fora un momento puntual pero bueno. Fixemos a aposta Foi para o francés reivindicar. que estaba falando. Fixemos a aposta para reivindicar o Pero internet rural, non? A mandándonos ya recadiño a fijo. Pero sí, estábamos. seguramente escoito eu. Non me escoitas? Escoitasnos? Pois nos agora sí, agora escoitas che ben. De feito Houve veseche. un momento no que te perdín. Pero agora mellor, non? Sí, Ben. é que houve un momento
houve un momento no que te perdín, agora de momento escoitovos, pero bueno, Vale. en fin. Ben, ben. Estábamos falando de que... sí, de que o vídeo si ten moitas traduccións. Estabas falando xusto de que... Creo que ensinabas un libro xusto, pero como que se cortou todo aí. No, eso é Metamorfoses, é que estaba confundindo agora tamén con Virxilio, que Virxilio tamén está. Sí, a Eneida está en galego. A Eneida está en galego. Ostras. A Eneida está en galego en Toxos Outos, se non lembro mal. Que xa é, bueno, Xa é é raro. vintage, doble vintage. Non é tan vintage, creo que é do ano 2010, pode ser. Pois non é tan antiga, non? Creo, teño aquí, no consultar despois, porque ese libro tamén o teño. Pero sí, creo que non é. O que pasa que era o que comentabas ti antes, non son proxectos que teñan unha continuidade aí, eso, que todos os anos, cada certo tempo, pois teñas unha serie de títulos dunha colección ou de traducións en concreto de autores latinos ou autores gregos. Pero ves, o caso particular de Virxilio, eu penso que sí que está. Bucólicas e xeórxicas fijo. E de Ovidio, pois a das Metamorfoses, eu non sei se non estará na colección esta de clásicos en galego de Da Voz de Galicia. Galaxia, a Xunta, Eu creo que que estaba había tamén hai ano. nos que regalaba a Voz de Galicia. Nos que regalaba a Voz de Galicia na mítica biblioteca Non esta. sei Que, que era, está que na eran mesma desa colección, colección, moitos deles. Sí. Sí, está na colección en que está Boecio, que non sei cal é, pero sei que esa. Era de clásicos en galego que, bueno, tiñan aí un... Eso, era Galaxia, máis, bueno, a Xunta, que tamén poñía gran parte bueno, da pasta. Fundamentalmente, pero sí. Se é de Boecio, sí. E por tamén exemplo, estaba Tibulo, e Aristófanes creo que tamén se traduciu aí. E algo de Aristóteles, bueno, hai varios, aí tamén. pasa que moitas veces falamos das traducións feitas como se existisen, cando ao final, se ti non podes conseguilas, é como se non estivesen, non? Ese é un pouco o perigo que pasa coa traducción non só dos clásicos. E tamén o bo da existencia de Rinoceronte que ten esa continuidade, que, bueno, é garantía de que, ainda que ti publiques unha traducción no 2020, ou no 2021, no 2031, igual podes facerte outra vez co título porque Rinoceronte vai seguir sacando, non? Entón, iso é interesante tamén. Bueno, que non sempre, que incluso que ao final as tiraxes son o que son e acaban os Sí, libros, Pero, sí. sabes, Sí, é un punto ata psicolóxico. O sea, o tema de poder entrar nun sitio e poder decir, vale, este foi o catálogo, este libro existe ou este libro existiu, e digo, pues mira, pues busco por Wallapop ou por outro sitio, pero hai veces que non podes nin saber que ese libro existiu, sabes? Non podes nin buscalo en cosas de segunda mano porque non se che ocorre, non sabes, non o tes nin conceptualizado, sabes? sí, no, a ver, eso, os libros moitas veces tamén están descatalogados, e pode ser que os atopes ao mellor fortuitamente nunha librería, bueno, eu que sei, Follas Novas ou así, no piso de abaixo, que aí tamén hai reliquias moitas veces, pero claro, a ver, as tiraxes son as que son, e se non se merca o libro, pois non se volve a imprimir, está claro. Entón aí, por iso son moi pesada en redes e máis todo, para intentar que se venda Eurípides. A ver se Para que a ver despois... se podería haber máis dunha tiraxe, dunha fornada, como lle chaman en Rinoceronte, que lle chaman Que fornada. bueno. Para despois que se convirta nunha obra de culto e non o poidas atopar. No. Claro. Que sexa un bestseller, oxalá. Ostras, imagínate, unha cousa así moi espectacular. Sería, bueno, a repanocha xa. Daquela filoloxía clásica revitalizaríase moito. Que sempre estamos cuestionadas, bueno, e preguntándosenos por que existimos directamente. Xa, o tema El tema. das humanidades, las humanidades de a cousa, non? De feito, mira, xa que sai un pouco así o tema, era unha das preguntas que tiña así un pouco pensadas. Era o tema de que vexo, o sea, percibo como unha especie de contradicción entre eses dous discursos, non? Por unha banda, o de que as humanidades xa non sirven, hai que promocionar outro tipo de as carreiras STEM que lle chaman, as de enxeñería, ciencias, tal. Pero polo outro lado, percibes como unha constante reclamación social de textos que no fondo son humanísticos. Penso, por exemplo, tamén que isto acontece, por exemplo, coa filosofía, que no fondo é como, a filosofía non serve para nada, pero despois
un montón de YouTube, no fondo é filosofía reciclada e en versión vídeo. Ou penso no da literatura clásica e no mega éxito editorial de Infinito nun Junco que aconteceu este último ano, por exemplo. Como ves esa dicotomía? Como, o sea, esa idea de que as humanidades están como moi pouco valoradas e en realidad super reclamadas ao mesmo tempo pola sociedade. É que me parece un fenómeno moi, non sei, pareceme dunha complexidade que eu non podería, o sea, non podería analizala agora en poucos minutos porque é o que dis ti, parece unha contradición. Pero claro, é que mentres está pasando iso, mentres Irene Vallejo é bestseller, hai, bueno, pois unha reclamación, como dis ti, de que se editen determinados textos ou tal, pois o certo é que as sucesivas reformas legislativas o único que fan é exterminar o coñecemento humanístico do ensino medio, que é onde podes intentar construir un mínimo de cultura xeral no alumnado, entre os futuros cidadáns e as futuras cidadás. Entón, claro, hai unha dicotomía aí que eu non acabo de entender tampouco, a min tamén se me escapa por que sucede iso, pero bueno, pero sucede e sí que hai ese cuestionamento, porque a ver, eu levo vivindo dende que empecé a carreira. O sea, eu cando dixen, non na miña casa, que na miña casa apoiáronme, pero sí, a xente que lle dicías, non, pero vou estudar filoloxía clásica. Por que tiras a nota estudando iso? Despois que vas facer? Iso non ten saídas. Bueno, as típicas burradas que di a xente, non? É algo que sigue estando aí, o sea, iso é algo que non envelleceu. Porque, claro, pois, claro, é para dicir, pois dende entón, mire señora, fixen 2 traducións a unha tese. Iso só para empezar, pero claro que non sei, xa digo, é unha cousa que a min tamén se me escapa un pouco, porque sí, porque é unha contradición realmente. Sí, non sei, son cousas tan incomprensibles porque, non sei, era por falar, o sea, estaba pensando no libro de Irene Vallejo, que supoño que, bueno, que non temos que explicar moito tampouco de que é, pero de feito penso que escribirás unha recensión ou algo así. Bueno, non me quero meter en embolados, non me quero meter en embolados. Dese libro non, De feito, teño que confesar que aínda non o lín. Ah, non o liches? Vale. Nalgún momento terei tempo para lelo, porque hai aí un hype que A min gustoume, no que aínda non entrei. eu lino e Pero parece un libro agradable, pero sí. ten unha cousa moi particular que é un libro que a min non me parece sinxelo, pero tivo moitísimo suceso. O sea, é unha cousa que acontece ás veces coa idea tamén da cultura clásica, que parece como unha cousa moi culta, moi erudita e inaccesible, e despois en realidade non é para nada que sexa moi difícil achegarte a ela, nin son textos que sexan tan difíciles de ler, nin moito menos. E creo que o libro funciona un pouco como metáfora desa mesma idea, como o libro en realidade ten moitísimos datos e ás veces pode ser incluso un pouco difícil de ler, pero non resultou nada problemático para ser un bestseller, porque interesa ou porque conecta de outra maneira, non? E penso que estos, sí, bueno, sí. No, iso que, a ver, imagino que, bueno, Irene Vallejo ademais será unha excelente divulgadora, repito, non lín o libro, entón non o poido xulgar, pero tamén os tiros irán un pouco por aí, tamén hai que saber comunicar un pouco o teu traballo, e hai xente que o consegue, que lle sae ben e que ademais vale para iso. É claro que hai xente que a pesar de todo pois está facendo chegar a cultura clásica e os estudos clásicos a outros niveis. A ver, por exemplo, o mundo Instagram, bueno, redes sociais en xeral que hoxe en día son tan importantes, pois estou pensando agora, por exemplo, no perfil de un profe de latín de Instagram, que tamén son así cousas moi sinxelas, en plan, estou pensando agora mesmo nun dos últimos, bueno, nunha das últimas publicacións que fixo, que era algo así como o Netflix da antigüidade. Eran os títulos de películas e series en latín ou tal, para adiviñalos e todo isto. O sea, ese tipo de cousas que parecen moi simples, que parecen chorradas, pero que fan moito por manter o mundo clásico vivo. Si, non ten por que ser especialmente, o sea, non ten por que ser un mundo esotérico, inaccesible, non, que va, bueno, de feito,
A ver, o mundo clásico, cantas películas inspirou e cantos, bueno, videoxogos incluso tamén, que bueno, eu non estou moi posta no mundo dos videoxogos, pero acabo de pensar no Assassin's Creed, Sí, sí. que mo deron a coñecer ademais hai pouco como material didáctico, e tamén, o sea, é algo que permea moitas manifestacións culturais do noso tempo tamén, claro. É que, a ver, eu medrei vendo a Hércules de Disney, que xa sei que non é un relato moi fiel da mitoloxía clásica, pero joder, é unha proposta iconográfica que me sigue parecendo a repanocha aínda a día de hoxe, eh. Sí, a O idea do sea, gospel, a idea de meterlle o gospel, idea de a idea $1.000.000, Sí, sí, sí. a idea é caralluda, É o sea, increíble. a ver que incluso con un deseño penso que moi, o sea, moi atrevido para tendo en conta que o público obxectivo son nenos e nenas. Pero sí, está aí, bueno, e tamén medrei lendo os cómics de Asterix, son cousas que xa digo que seguen contribuindo a mantelo vivo e que bueno, que demostran que hai posibilidades aí, o sea, que as vai seguir habendo seguramente. Sí, que curioso porque eu mesmo diría que o interese polo mundo grecolatino non só que se mantivese, senón que aumenta, non? O que ti comentabas dos videoxogos, do Assassin's Creed, mas tamén do ano pasado hai outro que se chama Phoenix Rising, que tamén está localizado no mundo grecolatino, neste caso mitolóxico, non? Mais todos os sucesos de vendas a uns niveis incomparáveis con, por exemplo, o universo do cine, non? Quero dicir que hai unha cantidade de persoas que consomen eses produtos moi grande, non deixa de ser iso paradoxal que exista o sea, unha demanda moi grande, mais que ao mesmo tempo socialmente non se valorice os traballos relacionados con ese sector. Xa. Bueno, tamén é certo que moitas veces téndese, bueno, penso eu, paréceme a min agora que ao mellor estou equivocada, pero que tamén se tende a ver no mundo clásico pois ese, non sei, algo especialmente fermoso, fascinante ou non sei, que non ten nada que ver con todo isto, o sea, con este mantra que moitas veces moita xente repite, en plan, que se a cuna da civilización, que se non sei que, a ver, non. Eu quero dicir, tampouco dou un peso por vivir nunha sociedade esclavista, non sei se me explico. Entón, non é ese mundo ideal que algunha xente tamén quere vender cando está facendo un esforzo divulgativo probablemente moi encomiable, pero que vai nunha dirección errada. Pero aínda así, ao mellor tamén moita xente está vendo aí, pois sí, algo que ten un aquel fascinante e que, bueno, que de alguna maneira lles atrae, pero que tampouco lles interesa tanto profundizar nel, Sí, en como moitas iconográfico, ocasións. sí. Non sei, parécemo a min, non. Mais en realidade é unha cousa que é un argumento máis aínda a favor de ter unhas humanidades serias traballando por detrás, porque todo o tema do mundo clásico teño a sensación de que tamén é como un caldo de cultivo do que se ten tirado moi a miúdo para determinados discursos reaccionarios, por exemplo, que se non se se non se fai unha divulgación seria e máis ou menos transversal das ideas, son un sitio onde é moi fácil acabar dicindo barbaridades ou acabar establecendo argumentos para determinadas ideoloxías que, vaya, non sei. Sí, e de feito no pasado tamén serviron para iso. A ver, a Italia fascista ou a Alemania nazi, pois tamén se serviron en moitas ocasións dese caudal para, bueno, para intentar legitimarse ideoloxicamente. Está claro que teñen, o sea, non teñen ese risco realmente, pero bueno, como a todo nesta vida, pois hai xente que o utiliza dunha forma moi perversa. Mm. Pero sí, eu penso que para min é importante abandonar ese rollo de que era como algo, o sea, non sei se ideal, pero eso, que vimos dali, a ver, pois sí, temos moitas cousas que, bueno, a nosa lingua vén do latín e tal, quero dicir, hai cousas que non que son indiscutibles e que non podemos cambiar, pero claro, xa digo, o sea, esa exaltación de... Aparte hai unha cousa curiosa, cando se fala da invasión romana nunca se fala dunha invasión, sempre se di os romanos chegaron. En O plan, sea, chegaron aquí, é que estaba todo a en monte, plan claro. turistas británicos e alemáns, o sea,
Gustoulle o clima e quedaron aquí. E a ver, no, señora, os romanos invadiron a península. Bueno, e convertiron a península no campo de probas con, bueno, pa acabar con Cartago directamente, Mm, o sea, sí, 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 tal é cual. para borrala da historia. Entón, a ver, esas cousas tamén hai que ser prudentes á hora de valoralas, pero bueno, iso non quere dicir que culturalmente non deixaran un legado, pois, bueno, inmenso e no que hai cousas que valen moitísimo a pena. Mm. É que paga a pena seguir estudando, é que paga a pena seguir profundizando nelas e tamén divulgalas entre a xente que non está, bueno, que non está neste mundo. É que incluso no concreto, non? Que falábamos de ler Rión ou ler Cíclope, ler os clásicos directamente si, é o mellor antídoto para iso, porque ao mesmo tempo falábamos antes, ou falabas ti, de que é como unha telenovela. Percibes o que hai de en común, pero tamén faise moi evidente que é un texto que ten moitísimo tempo de distancia e que non son como a nós, e de que é unha sociedade onde hai cousas moi locas. E en parte o atractivo dos textos tamén é esa distancia, quer dicir, o atractivo, ou polo menos a que a mí me gusta dos textos moi antigos é que teñen un punto sempre de fantástico, de que como achegarse a un mundo que xa ti non comprendes de todo, e onde hai rixen unhas reglas que son moi alienígenas, como que conectan os textos moi antigos coa fantasía, sabes, de alguna maneira na miña cabeza. Mm. E iso tamén é un antídoto para decir, mira, é que, sabes, o de que a cultura, nós temos unha cultura grecolatina, sempre hai que collelo con comillas, é dicir, é certo, pero o sea, é unha cultura loquísimamente distinta á nosa, non ten nada que ver. Claro. Sí, sí, e con tradición, o sea, con tradicións que tamén nos chocan moitísimo. E bueno, no caso, agora que comentabas o caso de Ión outra vez, que eu dicía que ten un desenvolvemento argumental moi similar ao dun culebrón, pero sí, porque hai un drama familiar aí moi fastidiado que é, a ver, que unha muller, un deus de repente dálle por violala, ten un fillo e ten que abandonar o fillo. O sea, cousas que son moi fastidiadas e que claro, dende a óptica da antigüidade, pois cóntanchas de outra maneira, pero bueno, ao final estanche contando iso. E si, con ese revestimento de que, bueno, con ese revestimento que ten o mundo do mito, non? Que os deuses ao final fan e desfán un pouco a según lles convén. E e claro, acaban influindo de tal maneira na vida da xente, bueno, acaban facendo estropicios de tal magnitude que logo, bueno, claro, resolvense de formas tamén moi tolas. Pero sí, teñen ese punto exótico, nese Hmm. sentido, sen deixar de estar moi achegados a nós, penso eu. Sí, sí, sí. De feito, seguindo un pouco, bueno, non sei se Pablo, que todo o tempo ocupo eu, non sei se tes ti algunha idea. Eu estaba pensando xustamente na posibilidade desta lectura exótica, non? Que agora vémolo moi claro, isto que apuntabas ti, Rodicio, por exemplo, de ler os clásicos como fantasía, non? Que non deixa de ser o mesmo que dicía Iria de facer esa lectura máis telenovelesca, non? E parece unha lectura moi moi guai, pero que é case contemporánea de agora, non? Destes últimos anos. Penso que ten que ver con isto que falábamos da veneración dos textos clásicos que se vai rompendo, e agora penso que somos moito máis capaces de lelos en chave lúcida, non? Porque, bueno, falábamos antes das humanidades como antídoto para a ultradereita grecolatina, digamos, non? E ao final tamén houve grandes humanistas que lles deu por aí, pois Heidegger, por exemplo, caso máis tal, non? Mm. Entón, pareceme moi guai esta idea de ler os textos en chave, pois mesmo atemporal, non? O sea, como lelos sen ningún tipo de relación co contexto orixinal, simplemente por goce. Non sei como vedes. Esa lectura desconectada, igual. A ver, para min é moi importante que se baixen do pedestal, por suposto. E xa comentaba antes que este rollo de que o clásico sempre ten que ser aí super solemne, super elevado, o sea, como se estivese nunha categoría superior a todo. E non temos por que entendelo así. O sea, entendelo así, dende logo, non implica sentir menos respecto
polo que nos chega, polo legado que nos chega. Para min todo ao contrario, o sea, que unha persoa que non sexa nin filóloga, nin estudosa da literatura, nin tal, lea Ión e Ciclope e lle guste, para min é unha vitoria, porque porque iso non ten por que ser non ten por que ser como algo aí super etéreo ou tal, non. Eu penso que sí, que se pode popularizar, que pode haber algo popular aquí, se este termo o describe, vamos. Supoño que tamén o que falta un pouco son canles de difusión, non? Lugares Sí. a través dos que circule. Sí, a ver, moitas veces, pois sí, edítase unha traducción dun texto antigo e ao mellor non ten a repercusión que ten outro tipo de traducción. Bueno, e xa non digamos en comparación con obras orixinais. A ver, por exemplo, bueno, pasa en todas partes, imaxino, pero o caso que eu coñezo pois é o sistema galego. O traballo dunha tradutora sempre vai pasar máis desapercibido que o traballo dunha narradora ou porque, bueno, como que se considera que é algo subsidiario e non, porque tamén é un traballo que tamén ten a súa dose de creatividade e que por suposto é moi necesario para seguir construindo o repertorio. É que no caso galego pareceme alarmante incluso, non? O silenciamento que hai das obras traducidas que simplemente non aparecen, non atopas recensións, non atopas Sí, no, e hai, información. a ver, hai excepcións, pero sí, polo xeral é durete, é. É durete atopar referencias a moitas obras que se publican e moitas moi interesantes, e moi, bueno, que merecerían máis atención, vamos, máis atención. Sen dúbida. Tamén para vós, para as traductoras, mais incluso dunha maneira egoísta para o consumidor, non? Porque se non pode chegar a esas obras, está perdendo cousas que lle permiten iso, construir repertorios, aumentar as marxes do posible, non? No sistema literario galego contemporáneo. Sí, sí, é que sí, totalmente así, totalmente de acordo, vamos. Que de novo é unha cousa surrealista, ou polo menos a mí me parece unha cousa surrealista, porque ata dende unha perspectiva moi clásica de capital cultural, sabes, de rollo, joder, que hai cousa que te dé como máis legitimidade que facer unha recensión crítica do texto de Eurípides, sabes? Entendido en termos moi clásicos. Como pode ser como que todo o mundo sude destes textos cando son como literalmente o canon, sabes? En plan, o canon en mayúsculas. Sí, moitas veces ata o canónico non é garantía de nada. A ver, jolín, tampouco me poido queixar, que de feito a semana que se editou entrei no Diario Cultural a falar desta obra, o sea, da man de Tamara Andrés, ademais. Hasta. E, e sabes, hai casos nos que, pois sí, hai un mínimo de interese, e, bueno, pois chégase aos medios tradicionais incluso, bueno, pero bueno, é moi frecuente que pasen desapercibidas ou que se pasen moi de puntillas por elas. E é unha mágoa porque, bueno, claro, é o que vou dicir, é parte do meu É traballo, unha pero mágoa que non me fagan caso. No, pero intentando ser claro, objetivo, no, a sí, ver, porque é no. parte do meu traballo, pero non soamente por min, a ver, o sea, que toda a xente, por exemplo, toda a xente que está en Vétera, que teño a sorte de coñecela, e de coñecer o seu traballo, pois, a ver, é que moitas veces ese traballo merecería moita máis repercusión, moitísima máis. Xa digo, xa non me meto nos casos que eu non coñezo, pero nos que coñezo directamente, pois sí. Sí que reivindico un pouquiño máis de caso, porque Sí, non sei, porque o xa sea, digo, é que paga a pena. no caso de Vétera en particular, porque, bueno, podemos falar de traduccións en xeral onde isto acontece, e quizáis é ainda máis sangrante con traduccións contemporáneas de libros que teñen como moita repercusión, incluso que te podería sumar a campañas de marketing, bueno, parecería máis sinxelo, pero no caso de Vétera, eu creo que hai moitas veces que son oportunidades perdidas de socializar determinados textos que poden servir para cousas un pouco inesperadas. E penso, por exemplo, do último que falamos de Vétera aquí, por exemplo, na Canle, foi o día que fixemos un especial de Tolkien e nos pasamos como 10 minutos falando do Kalevala.
que era unha Ah, das bases sí. como mitolóxicas da obra de Tolkien. E é unha excusa boísima para falar dun texto e traelo, sabes, ensinalo aquí en cámara, e decir, mira, pois eu lín este texto, me pareceu divertidísimo, foi moi guai, e tamén te sirve para reler un libro que che gusta a ti. E acontece en moitas ocasións. Eu penso, sabes, conectar, eu que sei, Hamlet co Rei León, conectar, sabes, facer ese tipo de idas e vindas é unha das cousas máis divertidas que ten a literatura clásica e que se non falas deles cando se traducen, despois non tes oportunidade de facelo, sabes, de socializar esa idea. Mm. Sí, porque, a ver, o momento das publicacións pasa tamén, o Claro. sea, fora do seu ano de publicación, a ver, tamén podes falar do libro, pero moitas veces perde sentido. E si, aproveitar o tirón da actualidade, pois claro que é pertinente. E si, é certo que moitos dos textos eh, clásicos, xa digo, o sea, é que eu emprego o termo clásico tamén así con moitas comiñas, non? Pero sí que che permiten despois acceder con outra ollada a outras moitas obras e non só, porque tamén, o sea, comentábamos antes o caso do cinema, dos videoxogos e tal, Mm. é que hai moito de onde tirar. Hai moito de onde tirar e é unha mágoa que non se aproveite tamén por iso, claro que sí. Para producir textos novos, non? O sea, Mm. precisamente ter aí un abano importante de textos, xa non só clásicos, non simplemente textos de difícil acceso, permite que logo as escritoras fagan nova literatura con referentes con que outros sistemas non poden contar, non? E penso que nese sentido, bueno, o Rinoceronte en xeral, mas en concreto a colección de Vétera, porque é da que estamos a falar, porque é a que máis me interesa a min, é moi importante nese sentido, non? Porque nos abre portas cara a camiños novos, non só cara ao pasado, senón para facermos cousas novas. Si, non, facer outra versión de Hamlet está moi visto, pero facer unha versión de Ion así actualizada igual non tanto, non? Molaba, É que tal, molaba tal, tal moito. cual. Sí, sí, pero sí que, a ver, en parte é un fenómeno que xa digo que no noso teatro xa se deu, porque no seu momento os Mm. textos clásicos, pois, oes, non os tiña todo o mundo nas estanterías da casa, nin nada que se lle pareza, e sí que había, pois eso, adaptacións e tal. Cando estábamos falando de facer este directo con Guillermo, lembro que trouxemos a colación a obra de Xosé Manuel Rodríguez Pampín. Estou con Eu penso hype, que é un autor que estou con hype eu deste penso señor. sí, eu penso que é un autor que ninguén coñece e tamén outra mágoa que sexa o autor máis inxustamente olvidado do noso teatro, dende o meu punto de vista, porque ten 3 obras e as 3 son a repanocha tamén. E ten unha Antígona distópica. É que, E aí lo dejo, hasta aí podo ler. Pero claro, ese tipo de cousas que pagaría a pena coñecer e que tamén están aí, están de algún modo relacionadas, non? E moitas veces relaciónanse coas cousas máis inesperadas, como ti dicías. mm. Mira, pues, baixando un poquinho o concreto da traducción, xa que falábamos de Pampín, ata que punto, porque evidentemente estos autores facían adaptacións, non? Pero non sei ata que punto, incluso facer unha traducción directa sobre o texto, como hai tanta distancia temporal, non é sempre un pouco supón sempre un pouco incluso de interpretación. Entendo que cos textos grecolatinos acontece menos porque tes como moitas versións coas que facer un pouco de eh, bueno, sí, de contraargumento, dice, vale, como fixeron noutras linguas, textos que están moi traducidos a moitas linguas, se podes comparar e tal, pero non hai un punto tamén de interpretar o texto para traelo á realidade presente ou traelo á realidade galega en particular, pregunto. Supón a traducción de textos antigos supón máis intervención directa sobre o texto que de textos máis contemporáneos, pregunto. Uf, a ver, intervención ten que habela sí ou sí, porque ademais falamos de textos que, bueno, e eu volvo ao mesmo. De momento, traducín textos máis ou menos enteiros. Pero claro, a intervención ten que habela porque moitas veces atopas moitas lagoas, Xa. versos que alguén coloca sabe Dios onde,
tens que volver a traelos para o sitio no que estaban ou non, tens que manter o criterio dese editor porque é un criterio válido. O sea, moitas veces os textos, precisamente porque pasou moito tempo, pasaron por moitas mans, a ver, e iso, e tiveron moitas interpretacións tamén, pois claro que hai que facer unha intervención e hai que posicionarse moitas veces e tomar decisións respecto ao que despois vas ofrecer como traducción, porque ademais non hai que esquecer outra cousa, que a metodoloxía para traducir textos clásicos é moi diferente da que tocaría para unha lingua moderna, unha lingua falada hoxe en día. Cando traballamos con linguas de corpus, as cousas cambian totalmente. Estás todo o día enganchada a dicionarios, gramáticas e todo tipo de materiais para, bueno, e por suposto, versións do texto de diferentes editores, porque tens que cotexar moitas cousas. Entón, Sí, di, Pablo, di. Sí, non, que neste sentido un tema que me interesa é a cuestión do estilo, non? Digamos, da creación dun estilo galego para a literatura clásica. Que é unha literatura que, en termos xerais, adoita traducirse dunha maneira moi solemne, ás veces como querendo recuperar esta aura para o lector, non? Em, bueno, o galego ten unha serie de problemas léxicos herdados da súa tradición e da súa situación sociopolítica evidente, non? Entón, isto pensei no, lendo a Cosmogonía de Síodo, que foi publicada por Rinoceronte hai moi pouco. Penso que este ano ou ano pasado. E xusto ano viña de pasado ler foi. a versión brasileira, non? E chamoume moito a atención porque as políticas traductolóxicas eran moi distintas, non? A versión do portugués do Brasil era como introducía moitos máis cultismos e cultismos distintos dos que temos no galego, que moitas veces son converxentes co castelán, e o estilo galego era totalmente distinto, moitas veces máis achegado a un nivel máis neutro, se queremos, non? Entón quería preguntarche un pouco en xeral, como é loitar contra eses problemas de estilo, que ao final hai moito de creativo aí, non? De inventar un... Si, e tamén eu penso que é a parte máis intuitiva do traballo tamén. Em, e iso que dis ti de que moitas veces pois sí, que se intenta manter esas solemnidades, esa linguaxe pois ao mellor un pouco máis culta ou un pouco máis distanciada, é que xa digo, non. Eu polo menos non teño unha regra establecida. Eu aí, xa digo, tiro moito de intuición e segundo o que me pide o texto, porque ademais, neste caso en concreto, no caso de Eurípides de Ión e Ciclope, hai un contraste moi marcado entre as dúas obras, porque Ión, que é traxedia e ten esas partes corais aí super, claro, que é, bueno, de feito, eu cando me tocaba traducir coro, pois era como un día, bueno, xa sabemos que hoxe vai ser un día lento, porque vamos, o coro é o que che ralentiza a acción e digamos que é un elemento moi expresivo, pero ao mesmo tempo moitas veces non ten a viveza que ten o diálogo, claro. Mm. E aí atopábaste con eso, con ese tipo de termos que sí que hai que darlles forma en galego e claro, e dis ti, pois achego un pouco ao común ou intento manter, claro. E no caso de Ciclope era case o contrario, porque a parte aí sí que puiden tirar de toda a riqueza léxica que o galego ten para termos obscenos e para, bueno, para burradas tamén, porque dinse moitas burradas nese texto, teño que recoñecer que disfrutei moito cando o fixen, porque como me permitía esa posibilidade, non? Pero sí, é unha cuestión tamén, bueno, que eu penso que é moi complexa e que xa digo, eu agora mesmo non conseguín dar coa clave aínda para iso. Se cadra dentro duns anos, sí, pero de momento é algo, para min é unha cuestión máis intuitiva, xa digo. É unha cousa moi guai o que apuntas porque lendo o Ciclope precisamente gustoume moito topar un montón de fraseoloxía que moitas veces non coñecía e que como super a caída do contexto, non? Em, Era moi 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 guai, o sea, funciona moi ben, a verdade. É que Sí, é que, bueno,
A historia ademais é tan, o sea, é unha historia moi tola, tal e como está reflectida en Eurípides, e xa digo, a hora de pasalo ao galego era como, buah, quen lea isto eu penso que o vai disfrutar. É como cando se dobrou Pulp Fiction ao galego, vamos. Buah, é que tamén tal cual. O sea, o dos sinónimos de carallo para todas as facaturadas que lle fan o Cíclope. Mas Sí. eu entendo o que di Pablo, porque é unha cousa que ás veces e nin sequera é unha cousa que sempre sexa igual, nin sequera para o lector. Eu penso, por exemplo, eu lin hai pouco as historias de Heródoto, que tamén saiu na colección aquí de Rinoceronte, e si percibín un pouco que o libro era mantiña sempre un estilo moi directo, moi sinxelo. Case non era que xa non é que non tiñas que buscar palabras no diccionario, senón que nin o pensas. O sea, a sintaxe era moi asequible. E a mí nese libro me funciona. En particular porque como que o percibes como unha crónica de viaxes e non queres estar en ningún momento parado. Queres que todo avance moi rápido e tal. Mais sí que é certo que quizáis tamén sería interesante decir, un libro que resulta un pouco arcano, como que te chegas a culturas lonxanas e que a propia lingua construíse un pouco esa mesma sensación. E a mí o que me preocupa non é tanto que sexa unha, e penso que tamén era por onde o dicía Pablo, non sexa tanto unha decisión ás veces voluntaria por parte do traductor, senón que sexa lagoas que temos na lingua, que sexa en plan, que como non teño un rexistro evidente de palabras arcanas ou cousas así oscuras, non o podo aplicar, ou non podo facer esta traducción que quizás me funcionaría neste tipo de texto. Non sei se me explico. Em, É que, bueno, sí, sí, é que xa digo que é complicado, pero bueno, de todas formas, o exemplo que acabas de poñer, por exemplo, Heródoto, eu penso que, a ver, é que Heródoto realmente, sobre todo se o comparamos con Tucídides, é moi doado. Ten un estilo moito máis claro, moito máis sinxelo, e o que dicías ti, acaba redundando nunha obra máis próxima á crónica de viaxes, o sea, un libro de aventuras que bueno, que é unha obra historiográfica aí, pero bueno, era como se entendía tamén a historiografía naquel momento, non? E claro, nese caso en concreto, pois eu tamén penso, bueno, que Heródoto xa é un pouco máis sinxelo, pero claro, que é un punto conflitivo aí, porque diste, non aparece no dicionario, o sea, non, por exemplo, non aparece no dicionario, pero teño que arriscarme a dar unha resposta, a dar unha solución a isto. E claro, moitas veces tamén tes que pasar un pouco, porque por moito que a min o dicionario me diga que antístrofa non existe, pois teño que poñelo. Claro, sí, Porque, por poñer un exemplo así agora rápido. Sí, porque despois hai unha lógica perversa, porque como os dicionarios baseanse nun corpus de uso de profesionais tomando decisións. Entón, ti nese momento eres o profesional tomando a decisión de incorporar eso por unhas razóns que non son que estea no dicionario ou non, porque senón, sabes, sería circular e usaríamos as mesmas 500 palabras todo o tempo. Sabes? Non pode ser. Non pode. Sí, porque parece que o idioma só se pode enriquecer nunha dirección, e tampouco é así. Que claro, moitas veces non se ofrece tanta resistencia a incorporar anglicismos á lingua, pero claro, cando hai que incorporar ese tipo de termos, pois non sei, parece como, ai, que raro, que extraño, que todo, non. Sí, perdese un pouco o máis interesante ás veces da traducción, porque, por exemplo, estaba pensando agora mentras o explicaba que outro exemplo que me parece bo tamén nese sentido é, por exemplo, a traducción que fixo hai pouco do Frankenstein ao Samuel Solleiro, que é como unha versión que lle quita moito do sabor decimonónico. Por exemplo, eu lera Frankenstein há anos por tradicións antigas, así un pouco, o sea, non sei dicir a palabra barateira, pero sí como de edicións baratas do Frankenstein, e era un texto como super recargado, super oscuro e tal, e en cambio a edición de Samuel Solleiro un libro moi asequible de ler e que transmite outras sensacións completamente. E eu entendo que aí se fai un xogo coa linguaxe, coa maneira en que decides escoller determinadas escollas sintácticas, determinadas escollas léxicas, que Sí, e tamén hai outra cousa que hai que ter en conta. Se unha, e tamén falo dende a miña experiencia como traductora de textos clásicos, o sea, se unha está traducindo un texto do grego e o lee en voz alta, e aínda que estea en galego, lle soa a grego, é que iso está mal. Está claro que aí tamén hai que facer unha revisión estilística porque
non, o sea, non podes facer unha paráfrase, pero hai que reformular moitas veces moitas cousas para que se entenda, porque ao final unha traducción faise para que se entenda. Que, bueno, que moitas veces é un mal do que adoecen moitas desas traducións que ti dis que adoitan non ter dereitos de autor, e, bueno, están feitas así un pouco daquela maneira. E, e si, que estalo lendo e ti dis, isto non é a miña lingua, aínda que soa a miña lingua, porque me parece que é outra cousa, a forma de, a forma de construir a sintaxe ou a fraseoloxía ou o que sexa, non soa ao que a min me é familiar e coñecido. Entón aí claro que hai que facer unha revisión e moitas veces unha revisión que leva máis tempo que facer a primeira traducción desa frase ou dese anaco de texto. E hai que darlle moitas voltas durante moito tempo. Ai, as revisións. Ese inferno A particular. revisión, a revisión, as revisións son unha dor de moas moi necesaria, Sí o sí. pero sí, porque é un traballo, aparte que chega un momento, a min polo menos pásame, chega un momento no que levas tantas que estás tan cansa que xa non ves liñas, nin letras, nin palabras, non és capaz de distinguir, penso eu. E claro, así é que moitas veces van grallas, que despois colles a publicación e dis, como se me puido pasar isto? Pero sucede, porque por moitas voltas que lle deas, algo sempre se che vai escapar. A mítica maldición de xusto o primeiro día abres primeira tal, gralla. Sí, É porque o peor, aparte iso é matemático, Sí, sí. iso sí que sucede. Eu, cando me enviaron o libro á casa, pois tamén pasoume, pois, xa non me acordo en que era, pero tamén unha cousa así, en plan, aquí falta isto. Pero bueno, son cousas da vida tamén. Hai que confiar, senón acabas como Pondal, revisando unha e outra vez 50 anos os mesmos textos e total, pa que, macho, que Non, total... explicalos ademais. non, tamén hai que vivir, hai que vivir. Entón, O lema, Hai que ser Pondal, Pondal mal. o lema do Pondal directo moi de mal, hoxe, Pondal mal, hai que vivir. Pondal mal hai que vivir. Pois é unha frase excelente, Encima, bueno, a min caime moi ben, porque a min Pondal non é que me acabe de gustar moito, entón, claro, Pondal mal hai que vivir. Teño a sensación de que hai toda unha corrente de haters de Pondal en Twitter moi moi viva, eh? Eu creo que, a ver, eu non lanzo aí frases directas contra Pondal, porque o hater tampouco é que me interese moito, pero bueno, digamos que ao mellor poido estar máis próxima ideoloxicamente a esa xente que aos que lles gusta Pondal, está claro. A mí pareceme que Pondal gaña con xente que o odie, como que o convirten nunha cousa underground rara, non? Penso que lle senta ben ter haters. Eu penso que pero a todos, mirade Eurípides, tiña moitos haters e ao final, mirade, É verdade, é verdade. O sea, eh vuestro odio es mi alimento, sabes? Efectivamente, é que moitas veces o de que sexas moi mal considerado en vida ou tal, pois acábate incorporando automaticamente ao canon. Home, ao final xa, o rollo de que falen mal de min, pero que falen, non unha cousa... É que non existe a mala publicidade. Sí, sí. Bueno, hoxe non foi mala publicidade, fixemos un pouco de publicidade do libro tamén. Espero que non fose mala publicidade. No, boa, toda boa sempre. Pero si, sí, xa pasan das 10, vamos a ir xa... Vamos xa pechando, que, foi tempo, xa levamos 2 horas e pico nos aquí. A verdade é que sí. Sí, sí, parece, pasa rápido porque estás así de charleta, pero... Sí, pero foi moi proveitoso, a verdade. Moi guai, me mola. Bueno, Me xa sabes. mola, me mola. Outro día, se queres, sempre decimos que isto está aberto para facer máis cousas, non é cousa de vir un día só, outro día podemos charlar de outro tema se queres, vaya, convidadísima. Bueno, de feito, eu xa te considero un pouco, o sea, estamos esperando xa polas seguintes achegas a revista, xa todo chega, todo chega. Como dijo el poeta, estamos trabajando en ello. Por eso que... Pero sí, Oh, pero bueno, intentarei que non se demore moitisísimo, pero sí, algo haberá, algo bueno, haberá. bueno. No, para non dar... Das un pouco carameliño, pero tampouco se conta todo. Claro, Mais claro. nada. Penso que foi super completo. Tiñamos medo de acabar sendo un pouco filosóficos demais por culpa do everything, pero creo que fomos
bastante concretos, conseguimos manternos a frote. Non escalou a cousa, non? Sí. Nada, darlle mil grazas a Iria por virse. Foi un placer A vos, aprender da xente que sabe. grazas a vos. Bueno, Sí, sí. o, Eu non me acordaba de esquilo ao principio. opositor. Non me acordaba de esquilo ao principio da conversa, joder. Non mo... Bueno, porque Esquilo tamén é complicadete en algunhas Sí. cousas, pero bueno, tamén ten obras que están moi guai. Outro día tamén podemos falar de Esquilo, Pues, se vos mola. se dicíamos que nos pasábamos un pouco o Twitch por facer un Twitch de Eurípides, facerlo xa de esquilo xa me parece o seguinte nivel, xa. E outro de Sófocles para completar a tríada. Clones de Twitch, basicamente. Sí, sí, pasarse el Hai moita Twitch. propiedade intelectual. Pois nada, bueno, darlle tamén moitas grazas a Pablo, que hoxe se atreveu a vir tamén a parte do Everything, que eu entendo que hai un risco epistemolóxico en ser sometido directamente polo Everything. Estivo moi ben, estivo moi ben. E nada, tamén moitas grazas, xa estaba aí Til Vegal, moitas grazas a toda a xente que se pasou hoxe por aquí, que, joder, estivo moi ben, houve moito comentario, xente participando, como sempre, eu penso que temos o mellor chat, como o chat que sempre, se eu non me acordaba de Esquilo e alguén se acordou de Esquilo automáticamente no chat, sabes, sempre están como 2 pasos por diante. O chat máis ilustre de todos. Sí, en realidade. Dase o paso contrario, en vez de ser nós que os que facemos divulgación, sabes, é como se fose todo un exame e o chat está como, vale, sí, non fixeches mal, estivo ben, non houve moitos datos erróneos, salvades. Nada, vémonos para a próxima. Non sei se faremos o sábado, anda aí un pouco. En todo caso, para o martes que ven xa quedades emplazadas, que sí que haberá tamén un directo moi especial, xa diremos o que facemos o martes que ven. Nada, moitas grazas por pasarvos. Vamos facerlle raíz a alguén que estea facendo... Mira, está Mariña, que tamén creo que é traductora. Por veña, dame a carteira, sentamos a carteira. Bueno, home, Por veña, trae no bike, pois eu por un sedou que agora meto no bolsillo, quítame do bolsillo. mil grazas polos bits aí, Madia Levo, que sempre sae, bueno, vos non o vedes, pero sí que acaba de donar aí 100 bits Madia Levo, que sempre sae o Bernardino Grane dicindo que por que lle das a carteira. E nada, vamos a facer, creo que Mariña, que tamén é, senón, para que non a coñecedes, Mariña tamén é traductora, ela dedícase máis ou menos á traducción de videoxogos. Así que... E sempre é difícil de facer porque está escrito ao revés. Vale. No. Mal. Perdón, que sempre hai os finais do Twitch sempre son un pouco anticlimáticos porque vos hai que facer este tipo de... A última proba. Son un pouco como cousas así de modismos digitais modernos. Vale, eu creo que ahora sí está ben feito. Sí. Pois nada, de novo, moitas grazas Iria, moitas grazas Pablo, moitas grazas a todos por vir. Saudade a Mariña da nosa parte, dicille aquí desde aquí de que cheire papá, e menos pa seguinte. Ata logo. Veña, ata outra.